benvidas a un novo programa de Geceta Música. Preparad as guitarras, porque hoxe imos rockear. Traemos vos bandas de rock para os cativos e máis para os maiores. Dentro sumario. Benvidos a un novo programa de Geceta Música. Agardamos que teñades ganas de rockear, porque hoxe vimos ben cargados. Comezamos dende o centro da Galiza falando cas Cuarta Xusta. Seguimos con música para os cativos da man da Gramola Gominola. E rematamos colándonos na grabación do último videoclip de Daqui da Ría. Comezamos! No seu percorrido con mulleres galegas cañeras, Pati Castro parou en Compostela. Ali estivo coas Cuarta Xusta. Esta banda de rock comezou a súa andaina xa nos tempos do instituto. Con elas quedades para coñecer as novas compoñentes. Ola, moi boas, son Pati e estamos outra vez aquí con Mulleres Galegas Cañeras. Moitísimas grazas ás miñas compañeiras e compañeiros de Geceta por esta oportunidade, porque hoxe temos con nós a Cuarta Xusta. A Cuarta Xusta é un grupo da zona de Melide que se coñeceu alá polo 2016 cando empezaron polo instituto. E, bueno, vou-vos a pasar o micro e que se vayan presentando. Ola, eu son Marta, son de Melide e son a violinista. Ola, son Alberto, da Golada e son o guitarrista do grupo. Moi boas, eu son Aida e son a voz do grupo. Que tal? Eu son Lúa, son a batera e son de Antas de Ulla. Ola, eu son Laura, son a baixista e son de Ordes. Bueno, como vedes, non só hai da zona de Melide, hai de moitas máis zonas, pero para saber un pouco máis deste grupo que empezou sendo, bueno, podese decir, de época estudiantil e ademais nun festival, verdade que empezastes nun festival? Contame como foi eso. Bueno, pois realmente o grupo naceu de casualidade, foi polo Presumo de Galego, un festival que se facía no Instituto de Melide, que se facía no Gatos, e chamaron a Aida para cantar. Chamaron para cantar e ela dixo, bueno, pois xa que vou cantar algo, pois teño que buscar con quen. E chamou a Alberto e de terceira, pois chamaron a min. E como faltaba un pouco de percusión, pois a primeira incorporación fora Andrés. E nada, eso comezou sendo Cuarta Xusta, puxemos o nome todo nunha semana, o sea, foron 5 temas de nada e puxemos o nome prácticamente o día anterior. A partir de aí, pois nada, Andrés tuvo que deixar o grupo e incorporouse Lúa. E pouco, máis ou menos ao mesmo tempo, incorporouse Alba, a que era a nosa baixista, ata fai pouquiño, que entrou a nosa Laura. Moi ben, ou seja que polo que vexo, Lúa é unha incorporación de xa fai uns anos. Exacto. E Laura, pois xa conoceredes un pouquiño máis, non só está en este grupo, está tamén en Cenzar, e, bueno, é coñecida xa por ser unha baixista que aparte ten un proxecto. Xa falaremos do proxecto de Laura despois. Agora o que me gustaría moito máis é saber como compoñedes, porque sei que Alberto non é que sea unha persona moi dada a explicarse, pero ten unha gran inventiva, verdade? É unha persona que compón moi ben e quero saber como se che ocurre a ti facer unha destas composicións para a Cuarta Xusta. Nada, pois eu soen virme series de acordes que se van ordenando e de repente sale unha melodía, casualmente para violín porque temos violín, entón se tivermos trompeta sería para trompeta. Nada, eso, eu intento facer o que me gusta e despois unha vez feito un boceto moi así a alzada, levámoslo ao local de ensaio e entre todos se lle damos forma, como unha pedra cuadrada fea e xa cada un pon o seu grande area e picando ata que sale unha canción. En cuestión de voces, por exemplo, ti tamén fas o que é a melodía de voz? Sí, eu fago un boceto de todo. Fago voz, coros e todo eso, pero despois ao final o violín di, no, é que a min esta parte non sei que, cousas de violinistas. Pois nada, ela fai o seu arreglo momentáneo, a cantante vai por libre. Eu digolle, isto ten que ir nesta armonía. Digolle a canción, discutimos 7 veces, ao final é o que di ela. Entón eso, cada un aporta o seu gran area, basicamente. Bueno, despois en baixos, ata agora tamén compoñemos así máis ou menos. Agora Laura vai aportar a súa maxia. E a batería, nada, eu sei o básico, entón xa ela arregla a súa maneira. Fai de que sexa unha caixa de ritmos e sexa unha batería de verdade.
Bueno, polo que vexo hai moi bo rollo, aparte o podedes ver e o podedes palpar que esta xente está en moita sintonía. Aparte de que están en moita sintonía, hai que decir que sodes un grupo que, aparte da vosa xuventude, porque sodes moi xovenciños, para min é moi emocionante que haya grupos como a vos que canten en galego e que sexan da vosa franxa de idade. Porque, a ver, sí que é verdade que parece que é algo que está indo para adiante, pero, bueno, non é o máis habitual, sobre todo na nosa lingua. Vouche preguntar a ti, vale? Aida no, é que me vai a matar, é Aida. Aida, por que en lingua galega? Que crees ti que é o que vos inspira para sonar nesta lingua? Pois a ver, a verdade é que é unha pregunta que nos fai moita xente, porque, máis que nada, porque din que así, como que temos menos salida, como que somos menos internacionais, non, por así decirlo. Pero bueno, a nos gusta, non, porque nos sentimos bastante identificados co que a nosa naturaleza de Galicia, co noso orixe. Bueno, tamén obvíamos que estaba desaparecendo, sobre todo eso, a música en galego, en xente xoven e tal, quixemos pois traballar neso e seguir nesa liña. Bueno, como vedes, xente comprometida, aínda que sexa nova, e iso é o que nos fai falta na nosa terra, realmente. Tamén sodes comprometidos co que é o feminismo en sí, porque aínda que sodes maioría de mulleres, podese decir que el tamén ten unha carga bastante representativa dentro do grupo, pero nas vosas letras non só falades de... Bueno, falades de moitas cousas. Creo que me fales un pouquiño do que falades, pero sí que tedes un componente feminista tamén nas vosas letras. Sin duda, o componente feminista ten un peso moi importante nas nosas letras. Pero, como sempre dicimos nas nosas presentacións, cando vimos por ali, sempre falamos de que gritamos as cousas que nos parecen inxustas. Entonces, tanto o feminismo como as desigualdades de calquer tipo a nivel social, pois gritámolas porque estamos fartos e fartas de velo, e aparte son cousas que teñen que cambiar, sí ou sí. E que mellor que utilizar a música para isto, ¿no? Porque ves que chega a mensaxe a dende o máis pequeniño ou máis maior, e iso bonito en galego e reivindicando o que nos parece xusto. Bueno, chega o turno aquí a última incorporación, que é Laura, tamén coñecida por ser a baixista de Cenzar e por ter un proxecto moi chulo que se chama Mulleres Galegas Ilustradas. Hola, Laura, que tal? Músicas galegas ilustradas. Claro. Pero sí, da igual, lle pasa a todo o mundo, tranqui. Claro, que estamos hermanadas. Cal era a pregunta? O sea, que queres que desarrolle? Pois, cando comenzaches? Ok, a tocar aquí. Pois, ostras, aí super pouquiño, o sea, estou integrándome aínda, aparte de que son bastante desastre, non me entero de absolutamente nada, perdonad. Eu a eles os coñezo, antes Marta contaba a historia de como no Presumo de Galego, pois debutaron eles. Curiosamente, ese festi tocaron eles e tamén tocou Nuada, que eran dúas bandas supernovas, estábamos nós, estaba Cenzar, e foi aí cando nos coñecemos. Entón, pois me fai moita ilu estar aquí, é como... Joder, se estaba sempre insistindo, pero llamadme para tocar el bajo. E se resistían un poquito, pero... no, con cariño. E nada, canto tempo levo? Non sei, 3 concertos, 3 meses, máis ou menos. Ainda levo chuleta porque non me sei os temas. Todos juntos serviremos los más sentimos tanto no te dejes de notar pero todo en nuestras manos no dejes de soñar. Esta noite, aparte de que, como vedes, estamos nunha parte de atrás, vale? Desto que nunca normalmente se ve,
xa sabedes, os sofás así un pouquiño cutres, as paredes chegas de carteles, isto, vamos, é un backstage en toda regla. E é o backstage da Malatesta, porque ides a sonar dentro de pouquiño. Que ides a presentar? Porque eu sei que, claro, vos gravastes alá polo 2018 con Paco Cedeira, verdad? O disco que tedes. Quero que me fales un pouquiño del e do que ides a presentar esta noite. Bueno, pois o primeiro CD son 8 temas, que a verdade quedamos moi contentas con eles, pasamos moitas, bueno, bastantes anos simplemente con iso. A partir de aí, pois comezou a compoñer outra vez. E nada, agora estamos gravando o segundo CD, o segundo traballo de estudio. Gravamos en Coruña, en Drum Roll, con Iago Blanco. E nada, hoxe pois haberá algunha sorpresiña e algún tema así que amosaremos para ver se a xente lle gusta, se non lle gusta, e nada, pois en breves presentaremos, xa se dirán as datas que todavía non as sabemos, pero en breve. Bueno, Alberto, quería che preguntar, que diferencia hai destas novas composicións? Que vas a incorporar? A ver, que pensa aí a túa mente? Bueno, a ver, nos novos temas, para empezar, xa son máis cañeros, que está guai. Temos... Que temos? Temos pandereta. Habrá alguna sorpresa con pandereta. Neste CD vamos cantar... Non vai cantar só Aida de voz principal. Habrá algún tema no que cante tamén Marta. E incluso eu. Que... Hoxe en día canta calquera. Xa ves que deixen a calquera. E nada, estamos entre 9 e 10 temas aínda traballando nel. E si prometemos que vai ser bastante diferente. Creo que mellor, pero diferente sí. Voy a seguir tirando así a caña. Hai algún tema que vos guste? Hai tanto unha como a outra, me podedes aí decir? Eu creo que coincidimos as dúas nun tema que de feito creo que é o máis diferente, por así dicilo, porque no que aparece a pandeireta, no que Marta ten moita máis voz. É un tema moito máis pesado, a mí pareceme pesado, pero é un temazo, para mí é increíble. Sí, non lle pasou, ahora lle paso. Bueno, xa para casi rematar, vamos a preguntar a bolas dúas, porque ti, como nova incorporación, terás ganas de saber para onde vai a cuarta xusta. Estáme dicindo que ten ganas de saber os temas en a chuleta, Miriam, así me gusta. Ti, me podes decir hacia onde camiñades? Hacia onde queredes ir andando? Porque despois de todo este ano de pandemia, bueno, 2 anos xa, que xa levamos 2 anos de pandemia, hacia onde queredes camiñar? Me supoño que hacia presentar estos novos temas, pero un pouco máis para adiante. Venga, va, tírate a piscina. Pregunta difícil. Xente xoven, con vidas, tal... No, pero creo que o bonito deste grupo é que supoño que aspiramos a pasalo ben como empezou, no? Que a fin e ao cabo sempre dicimos que somos un grupo de amigos e amigas e iso está sobre todo, é dicir que entendo que a pasalo ben bueno, xa non digo falar, o sea, xa non falo de vivir da música porque iso xa é moito dicir, que ojalá toco madera de que poidamos vivir de cuarta xusta o día de mañá. De feito, supoño que é o que todos temos en mente, pero supoño que pasalo ben e xa está, facer música e xa. Creo que é o máis importante e creo que é a finalidade deste grupo. Algo que... Acabo de chegar, eu que sei. Eu creo que, a ver, eu apoio un pouco que di Lúa e ademais eu tocando en Cenzar e non quero meter cuña publicitaria,
creo que pode funcionar moi ben de referente no sentido de por que leva Cenzar, e miro pa ali porque está Paco detrás da cámara, por que leva Cenzar 30 anos en tocar? Bueno, máis, 32, ai Dios mío, son moi maiores. 33, imos pa 33 muchos años. Por qué? Porque eran e son un grupo de amigos que non pretenden nada máis que cantar o que eles queren, facer a música que eles queren sen ningunha pretensión que non sexa pasalo ben. Entón eu creo que eso o principal, porque no momento no que non se pasa ben, por moito que queras dedicarte á música, todo eso non creo que funcione. Entón, para min é eso, a principal pretensión e a onde temos que mirar sempre, levarnos ben e obviamente cada vez facer mellor música. Ojo, cuidado con los temarracos que se ha marcado aquí, señor Alberto. O breve se corto do Arbecerbo, non? Así que vamos a xa rematar sin olvidarme de decirvos que se vos gustou esta entrevista o que tedes é que escoitalos en directo, porque aínda que sonan moi ben gravados e temos aí o atraso a Paco, que foi o que gravou o último disco, bueno, o primeiro, efectivamente, agora xa están na grabación do segundo. Esta xente traballa moi ben en directo e é increíble o ben que saben transmitir esa frescura, esa amizade que estades respirando aquí e sobre todo ese amor pola lingua e polas causas xustas. Bueno, moitísimas grazas, vou a dar así un abrazo virtual grande a todos e decirvos que nada, que se teñen que ir xa brevemente, que empezan xa o concerto. Ata loguiño. Tantas vaguas estragadas, tantas noites refugiadas.
O crime sentir a presión. A nosa victoria será vosa bendición. Por veces, os produtos culturais que se fan para as crianzas son absurdamente infantís, cando non directamente idiotizantes. Por iso presta ver que propostas de música galega para crianzas como Gramola Gominola foxen destes estilos. Leti foi a canda eles para ver como tratan as novas fornadas de roqueiros galegos. Moi boas, pois estamos aquí con Paula da Gramola Gominola, que acaban de acabar o concerto en Cangas. Contanos, Paula, que tal este novo proxecto que estades presentando? Pois a verdade é que moi ben. O proxecto de Bravas sempre decimos todas que para nós é o que máis nos representa agora mesmo. Eu creo que dende os comezos da Gramola empezamos facendo rock and roll, pero agora facemos exactamente o que queremos facer e falamos do que máis nos presta falar agora mesmo. Vale, e os cativos que tal responden ao rock and roll? Porque a xeración de agora non é como a do Xabarín nosa, non? Que crecimos con Defcon 2, Heredeiros e estas cousas. Sodes das poucas bandas realmente que fan algo do estilo. Que tal responde a cativada? Pois moi ben, eu creo que están moi acostumados á música máis amable. Cando van a un concerto e non saben o que van ver, entran e ao principio sí que se asustan un pouco, algúns tapan os oídos incluso. Pero chegado un momento acaban entrando, levántanse, sáltanse, poñen os cornos en alto e acaban dicindo que lles gusta o rock and roll. Non experimentaran nunca o rock and roll, entón saen dicindo que lles gusta o rock and roll. Levamos un par de anos un pouco jodidiños, digamos, non? Por todo o que pasamos. A vos como vos afectou? Pois afectounos moitísimo como a todo o sector da cultura. Estivemos totalmente paradas e despois, bueno, o verán de 2020 empezou a arrincar un pouco a cousa con moitas limitacións polo de aforo, que para nós pois é moi complicado. E agora empezamos a ver un pouco a luz, non? Parece que xa agora cos aforos un pouco máis completos empezamos a sentir outra vez o público do mesmo xeito e a verdade é que, estamos esperanzadas con que recuperemos case a normalidade de todo. Bueno, e as músicas da banda, estades nun montón de proxectos. Igual a Gramola, por estar dirixido a cativada, pode ser que se este recuperando antes que os outros grupos? Pois pode ser, non sabería dicirche. Realmente agora mesmo hai moita oferta de grupos infantís. O que sí que é certo, como ti decías, que hai poucos proxectos que fagan isto e que den esa alternativa, non, a música mellor un pouquiño máis amable. Hai unha calidade brutal en música infantil, pero creo que sí que temos espazo todos e sí que estamos tendo traballo. Como facedes para compaxinar o estar en tantos proxectos? Porque sei que tanto ti como Paco, por exemplo, estades nunha chea deles. Como compaxinades todo iso?
Pois cunha xenda moi organizada, tendo a moi o día, bueno, e intentando facer un Tetris vital, intentando encaixar todo para, bueno, para facer o máximo posible, non? Porque así pues, podes traballar con todos os proxectos que tes. Entón, basicamente, creo que organización e Tetris. Bueno, pois xa sabedes, aprended a organizarvos e que a música non pare. Quedades con un petisco do directo. E para rematar, deixámosvos co último videoclip de Daqui da Ría, Pobo de Artistas. Trátase do adianto de Colaxe, o seu novo disco, e foi grabado no Toruso de Bueu, coa participación dun feixazo de músicas e bandas do país. Ata ali nos achegamos para contarvos que tal foi a grabación e xa de paso para hablar con toda a xentiña que por ali se pasou. A idea, pois, iso era chamar a toda a xente dos grupos, artistas, do gremio, nós, pois, de aquí da Galiza, e facer un tema xunto. Somos rebeldía subversida, somos cultura popular, somos o pobo que canta e que non morrerá xamais. Son melodías que nacen no peito e voan ceibes como a un cormorán. Chegar xa nos vimos con un montón de amigos aquí, a verdad que os daqui da Ría montaron aquí un pifostio guapo. Realmente coa peña de daqui da Ría, sobre todo con Gabri e con Simón, somos colegas de toda a vida, somos da vila. Estás tranquilamente, sabes, compartindo con moitísimos grupos, é espectacular, a verdade. E tocamos, eu presumo de galego, no Gatos en Melide,
cun daqui da ría e conocimos ali a Gabri e toda esta xente e ahora, pues bueno, invitáronnos. Cando chaman a fila hai que contestar. Chegamos de mañá cedo, un ambientazo, cun pobo de artistas aquí increíble. Estuvemos cantando con eles no Ouren Rock e, bueno, convidarnos ali xa a participar no videoclip. Cando che pide unha man, pois mira, aparte de vir aquí a Bueu e pasalo ben e con tanta xente, digamos, coñecida, pois perfecto. Ademais, a capacidade de autoorganización, non? Porque dicían, guau, que liaron daqui de arriba. Non, a xente liouse sola. Eu tamén estou, contento, verdad, porque non sei, antes falaba con alguén que me decían, pero imaginabas tanta peña, non cheguei a imaginalo. Decir, vou a xuntar a todas estas preas nun mismo lugar, hai que botarlle coraxe. Pensei que era heredeiros isto, nada, Sendo daqui da ría. Corta, eu, no, marcho, daqui da ría. Tamén somos as encarregadas de darche iso, e así construimos pasiño a pasiño a liberdade e o sol. Son metaleros e entonces tamén lle gusta estes eventos. Pois a historia comeza cando Iñaki, sendo un neno, pois comeza a ver os primeiros concertos de daqui da ría e ao estar ele estudando en San Sebastián, pois díxonos ides participar nun videoclip de aquí da ría. Cando cheguei en Galicia, estaba así, camiñando, paseando e escoitei ruido, me digo, que hai aquí? Vou tomar unha caña. Sábado, fai 2 semanas ou así, na cama, e chegou un mensaje de Gabi, de aquí da ría. Nos convidaron e a verdad que estamos moi agradecidos de que contaran con nós. Todo unha honra, unha experiencia e un pouco rememorando todos eses concertos do pasado. Coñecíamos a súa música, pero hoxe tivemos a oportunidade de estar con ela. Despois hai xente que non coñecemos, pero bueno, estamos intentando contactar para saber e coñecer novas músicas. Xutando xente de todas as ramas, sobre todo a rama da Ramallosa. De festa rachada, vendo moitas caras de preto, a xente puxose guapísima, o tema soaba moi ben. O guapo é a xuntanza, non? Tiñamos xa ganas de festa, aquí atopámonos con moitísima xente. Faltan moitísimas cousas por vir, isto é o principio nada máis. O vídeo vai molar que flipas, a canción mola un montón. Punchas e sintetizadores, bombo e caixa, pandeiro. Vai estar brutal, a canción mola moito. Faremos unha pandeireta para cantar a pena e mudar en arteador. El clip sabes, queda bien es gracias a ellos, ¿no? O sea, la respuesta de la gente, yo te digo que me impresionó, ¿no? Queimámolas, saltamos por riba do lume 7 veces. Unha movilización deste tipo creo que implica ou supón que realmente aínda hai un mundillo aí que está funcionando a pesar de pandemias e de cantidad de cousas. Estábamos en primeira fila, o que pasa que xa despois tivemos que quedar ali en primeira fila a dalo todo, é así. A primeira fila é para máis pequenos, temos claro. Que ir. Somos povo feito no, unha calidad cara la compañeira, cuidar a compañeira, unha calidad cara. Ao final eu creo que xuntarnos todos e colaborar colegas con colegas e máis no mundo galego, creo que temos que todos axudarnos, tirar para diante e é verdad que sempre é unha honra traballar con eles. Hai moita xente que non levaba un par de anos en ver. Entón, creo que este é o principio dunha nova vida que nos ven por diante e vamos a disfrutar a tope e que vimos con moita caña. Todo que supoñe unión entre as bandas, sexan do estilo que sexan, nos encantadísimos. Xa facía tempo que non se podía celebrar nada así e a verdad que estamos moi a gusto. Danza de xente que levamos tempo xa sen ver. Tens ganas de vir, porque isto é super bonito, esta xuntanza. Toparse aquí facendo pobo para un grupo que é mítico. Como pobo temos moito poder e moito sobre todo a través da música, da cultura. Foi unha sensación así como de público selecto, sabes? Estar aquí con todo o mundo, despois además de tanto tempo illados entre nós. Temos ganas de devolver esa calidez, a ese contacto, non? É un evento histórico. Está guai porque en plan xuntanza de todo puto Dios, de feito estamos falando. Temos que facer isto máis a miúdo, rapaces. Hai que facer unha festiña, unha xuntanza de músicos, polo menos unha vez ao ano. Mandamos a proposta aquí a daqui da ría, en directo, como sexa, para que se volva a facer todo isto que fixemos hoxe, que estuvo genial, pero ao vivo nun festi, toda xunta. Para facer desaparecer.
darche iso. E así construimos pasiño a pasiño a liberdade e os sorrisos. Non como ninguén que nos pagara nada. Iso traballo de raíz. Feito na casa. Música labrega, obreira e orgullosa. Isto é cousa nosa. As que nos deron por mortas deben saber que fomos quen de resurdir e florecer unha e outra vez. Tras la longa noite de pedra alguén montara unha festa rei. Éramos preparándonos para construir a escena. Na media da rave, cunchas e sintetizadores, bombo e caixa, pandeiro e culler. Nunha peneira gastada faremos unha pandeireta para cantar a pena e mudar en arteador. Son irmá, queda calada, sacamos ya copla nós. Se nos tapan a boca, tocamos máis forte. Se nos pechan as portas, queimámolas. E saltamos por riba do lume 7 veces.